Unha muller quedou ferida de gravidade tras caer dende un segundo piso en Vigo cando estaba a tender a roupa. O accidente tivo lugar nun edificio do barrio do Calvario. Supostamente colgouse cara ao exterior para atender a abogada e caeu cara a un patio dende varios metros de altura. Unha ambulancia trasladouna ao hospital onde permanece ingresada. Entrei-me cando salían da casa, subín arriba e xa vi a ambulancia, que marchaban ca rapaz. Estaba botando a roupa e que lle cedeu a barandilla que marchou abaixo. Foi o que me contaron. Boas tardes, mércores 8 de abril, benvidos ao Galicia Noticias. Un tráiler sufriu esta mañá un accidente de tráfico moi aparatoso na A52, o seu paso polo concello ourensán de Trasmiras. Por causas que se descoñecen, este camión frigorífico saíu da vía pola marxe dereita e acabou metido no medio dunha leira, estragando o seu paso un bo treito de quitamedos. O sinistro mantén cortado o carril dereito nese punto á espera da retirada do vehículo pesado que se levará a cabo en principio esta tarde. E ante o estado que presentan moitos treitos de autovías, seguro que pensaron máis dunha vez en circular polo carril esquerdo, xa que o dereito está desfeito en moitos puntos. Igual ata o fixeron, pero pode facerse, é legal. Os expertos din que hai que ir polo carril dereito e adecuar a velocidade ao estado da vía, pero moitos condutores piden sentido común na aplicación das normas de tráfico. E, sobre todo, que amañen as fochancas, escoiten. Un camión no va a ir todo el rato así, si no viene nadie, nosotros conducimos mucho de noche también, nos echamos al izquierdo. Antes que tener un accidente con los baches que hay en la carretera y el desperfectos, es preferible ir por el lado que está bien. O sea, lo primero que habría que hacer sería arreglar las carreteras. Temos que seguir unha disciplina de carril que chamamos, non? Entonces, fora de poblado circulamos por o carril dereito utilizando o resto de carrís cando as circunstancias o aconsellen, é dicir, por exemplo, para realizar un adiantamento, porque temos un obstáculo, porque hai un vehículo obstruindo, temos moitas fochancas ou a estrada está en mal estado, pois inda que sea unha autovía, o mellor a velocidade que temos que levar non son 120, senón circular entre esa velocidade mínima e esa velocidade máxima. O campo de fútbol do Club Deportivo Berres no concello da Estrada volveu ser o obxectivo dos ladróns. Desta volta reventaron a porta de entrada que dá acceso ao material deportivo do club. Segundo denuncian, a máis dos estragos leváronlles unha dúcia de balóns, valorados cada un deles nuns 30 euros. Un botín aparentemente pequeno, din que en realidade supón moito para un equipo modesto como o deles. Agora estudan a colocación de cámaras de videovigilancia para evitar danos e actos vandálicos como este. O roubo, nós cando chegamos aquí ao Mar Fontanero onte, estaba a porta reventada e non había os balóns dentro. Os balóns, hai que ter 20 ou 30 balóns, a valense 20 ou 30 euros cada un, son 700 ou 800 euros que te que gastar. Depois pagar fichas, pagar entrenadores, equipacións, é todo gasto, nun equipo así senior como este, todos os socios que vedes por aí cobran-se, é o que vivimos deso. E no Galicia Noticias de hoxe imosles presentar a Pastora, Moreno e Marelo, que teñen entusiasmada unha parroquia de Moncero. Son os trixemelgos que pariu unha vaca chamada Morena sobre as 7 da tarde do Xoves Santo. Todo un acontecemento que chegou a máis con sorpresa. Os seus donos axudaron a vaca a sacar 2 xatos e pensaron que a cousa xa quedaba así. A verdadeira sorpresa levarona cando foron á corte o día seguinte. Escoiten. Quitei as dúas. Amañei todo por aí, botei-nas para dentro. E pola mañá preguntei a este os puxiños que como ou bebe, e dixen, non, que agora son 2, son 3. Ese pareu de noite e pola mañá estaba cos outros. E veu arriba, dixía o Juan, e os 2 puchiños viven. Bicho, non viven 2 puchiños que viven 3. E vostede que pensou? Hombre, que pensei, Jesús. Pero como estará a vaca, como estará todo. Levanteime correndo e vin ver e xa vin que era todo normal. Este accidente múltiple de tráfico registrouse esta noite na autoestrada do Atlántico, a AP9, en Vigo. Estiveron implicados 5 coches e quedaron feridas 6 persoas, unha delas de gravidade. O sinistro aconteceu pasadas as 10 no quilómetro 159 preto do enlace coa autovía A55 en Puxeiros. A causa parece ser o atropelo dunha condutora que baixou dun vehículo avariado. A partir de aí,
teríanse producido o resto de colisións. Ata o lugar desprazáronse os bombeiros de Vigo que tiveron que rescatar varias persoas que quedaran atrapadas no interior dos coches afectados. Galicia foi a comunidade con maior aumento de vítimas mortais en accidentes de tráfico nesta Semana Santa pasada. O balance pasou de 0 mortos o ano pasado a 5 neste ano 2026. As 5 vítimas mortais foron 2 condutores de coche, un motorista e 2 peóns. Todos os accidentes se produciron en estradas convencionais e en traxectos curtos. No conxunto de España, tráfico contabilizou 30 falecidos. Víano en titulares, un camión frigorífico sufriu un aparatoso accidente esta mañá na 52. O tráiler saíu da vía e quedou atascado nunha leira. Alejandro, contanos. Sí, un accidente que tiña lugar contra as 5:10 desta mañá neste punto kilométrico 178 da A52 cando ese camión frigorífico de grandes dimensións saíuse da vía quedando do xeito que poden ver agora mesmo en pantalla e levando por diante tamén o valo de seguridade desta estrada. Afortunadamente, o condutor e único ocupante deste vehículo saíu ileso. Ata aquí desprazouse a Garda Civil de Tráfico, tamén o Servizo de Conservación de Estradas que tivo que cortar o carril dereito desta calzada. Agora están pendentes de que se traslade ata aquí un guindastre para retirar este tráiler. A norma de tráfico di que nunha vía interurbana hai que circular sempre polo carril dereito. As excepcións son realizar adiantamentos ou esquivar un obstáculo. Aquí entran tamén as fochancas. En caso de mal estado da vía pode circular polo carril esquerdo sen enfrontarse a multas. Iso sí, ten que ser durante o menor tempo posible. Na práctica vemos moitos incumprimentos da norma, pero a teoría parece que os condutores si a teñen clara. Nunca se puido circular por o carril izquierdo, o sea, seguido. O carril izquierdo é para adiantar, nada máis. El carril izquierdo solo es para adelantar y en la autovía y ya está. Para adelantar y en tal de que adelantas tienes que volver al carril derecho. Sí, hay que ir por el carril derecho porque el izquierdo solamente se puede utilizar para adelantar. Y si no, pues pueden multarte, porque el código de circulación así lo establece. Con 200 euros pode multar tráfico se o carril dereito está libre e circula polo esquerdo durante moito tempo. Temos que seguir unha disciplina de carril que chamamos, non? Entón, fora de poblado circulamos por o carril dereito utilizando o resto de carrís cando as circunstancias o aconsellen, é dicir, por exemplo, para realizar un adiantamento, porque temos un obstáculo. E se o carril dereito dunha autovía ou autoestrada está chea de fochancas ou en mal estado, que fai? No va a ir todo el rato, yo llevo un camión, no va a ir todo el rato así. Si no viene nadie, nosotros conducimos mucho de noche también, nos echamos al izquierdo y controlando mucho los espejos por las luces y eso, y rápido pues nos echamos al derecho. Pero es una vergüenza, el carril izquierdo está reventado. Antes que tener un accidente con los baches que hay en la carretera y desperfectos, es preferible ir por el lado que está bien. O sea, lo primero que habría que hacer sería arreglar las carreteras. Tendrá que venir el sentido común, ¿no? Digo yo, vamos, no multar en caso de que la carretera esté accidentada. Efectivamente, nestes casos, cando un carril está impracticable, como en varios treitos da autovía das Rías Baixas, non acostuma multar. Pareceme ben que non se propoñan sancións nese caso, vale? Porque é un mal estado da vía, pero eu sí que recomendaría eso, adaptar a velocidade sempre ao estado que este a carretera. Temos moitas fochancas ou a estrada está en mal estado, pois inda que sea unha autovía, o mellor a velocidade que temos que levar non son 120, senón circular entre esa velocidade mínima e esa velocidade máxima. Empregar o carril dereito sempre que sexa posible mellora a fluidez da circulación e evita accidente. De seguro lembrarán esta imaxe que lles contamos hai unhas semanas, a dunha muller de Moaña que se colga perigosamente da fachada para limpar as ventás. Ben, pois, tender a roupa tamén pode converterse en práctica de risco. Unha veciña de Vigo estaba tendendo as pezas cando caeu a un patio dende o segundo andar. Quedou ferida de gravidade. De seguida vemos todos os detalles deste suceso aquí, no Galicia Noticias. Hai novidades no caso do cadáver que apareceu nun edificio en obras en San Cibrao. O informe preliminar da autopsia desbota indicios de criminalidade. Tamén transcendeu que o corpo podería corresponder ao dun indixente que adoitaba refuxiarse nese inmoble en construcción que leva 15 anos abandonado. Polo momento non transcendeu a causa do pasamento nin canto tempo levaba morto. O corpo foi localizado o sábado á noite, aboiando nunha balsa de auga da chuvia no soto do edificio. A agresión sufrida por un transeúnte en Pollo para roubarlle unha alfaia na rúa a plena luz do día
causou sorpresa entre a veciñanza dese lugar. Sabela, contanos. Aquí en Poio están investigando o suceso. Hai unha denuncia dunha persoa que asegura que o domingo ás 5 da tarde, plena luz do día, camiñaba por aquí, por esta rúa, é a rúa máis transitada de aquí de Poio. Nesa denuncia recolle que nun momento concreto foi asaltado por dúas persoas que lle propiñaron unha malleira e logo lle quitaron, lle roubaron de maneira violenta unhas pertenzas de ouro que levaba valoradas en 300 euros. O suceso sorprende aquí os veciños porque aseguran esta é unha zona tranquila. É un vecindario bastante tranquilo, estamos pegados a Pontevedra e a xente, normalmente xente que traballa ou en Pontevedra ou arredores, e si é bastante tranquilo. Quitando algún episodio illado, pero sí. Siempre está todo tranquilo, casi nunca ves nada así muy extraño, la gente paseando al perro o volviendo a casa, no... De verdad es que sí, es un poco raro, pero bueno, esto está también a la orden del día, creo, en cualquier lugar, así que... Pero sí, de primera noticia, la verdad. O campo de fútbol do Club Deportivo Verres no Concello da Estrada volveu ser o obxectivo dos ladróns. Desta volta reventaron a porta de entrada que dá acceso ao material deportivo do club. Levaron unha dúcia de balóns valorados cada un deles nuns 30 euros. Os ladróns accederon por un lateral do campo do Verres xusto nunha das moitas zonas onde as redes están rotas. Unha vez dentro e dunha patada reventaron esta porta de madeira con acceso ao material deportivo. Eu peguei con martillo e dentro está todo como estaba, que bonito é. Cando chegamos aquí ao Mar Fontanero onte, estaba a porta reventada e non había os balóns dentro. Sí, porque os balóns, hai que ter 20 ou 30 balóns, e valenche 20 ou 30 euros cada un, son 700 ou 800 euros que te vas a gastar. Depois pagar fichas, pagar entrenadores, equipacións, é todo gasto. Para o presidente deste equipo, este novo acto vandálico supón un novo desembolso económico para un club moi modesto. O mantemento deste campo de Pardiñeiro corre a cargo do Concello da Estrada, por iso pídenlle ao consistorio un peche adecuado para que estes feitos non se repitan. A rede que está toda furada por todos os lados, teñen acceso por onde queren, e bótalos agora e dentro de 5 minutos volven a estar xa aquí. O que pido é que cerrar o mellor que se poida e poñer unha porta ou algo para que non entren, senón estamos sempre na mesma. Este roubo non foi denunciado, din que non lles compensa. Con todo, piden máis respecto a quen puidese estar detrás destes actos vandálicos. Son rapaces que veñen xogar ao campo, que ninguén lle priva. Eles se me din a min que viñen xogar ao campo, incluso ya o vestuario pódense duchar, pero só se lle pida que non fajan mal, que trajan un balón, ou senón que me pidan que lle dou eu, pero que coiden as instalacións. Tamén forzaron sen éxito a porta de acceso á maquinaria. De feito, a zona de oficinas conta con enreixado para evitar máis sustos. Non desbotan a colocación de cámaras de videovixilancia. Unha tarefa doméstica aparentemente sinxela acabou nun gran susto para unha veciña de Vigo. A muller resultou ferida grave ao caer dende un segundo andar cando tendía a roupa dende a ventá da súa vivenda. Unha ambulancia trasladouna ao hospital onde permanece ingresada. O accidente tivo lugar nun edificio do barrio Vigués do Calvario. A muller duns 40 anos de idade apoiouse na varanda da ventá mentres tendía a bogada no segundo andar do inmoble. Por motivos que se descoñecen, a varanda cedeu e a muller caeu ao vacío. Rapaza xoven, sí, unha rapaza, a ver, non sei que ten 40 e tantos anos. Que sucedeu, que lle contaron? Pois me contaron que estaba botando a roupa e que lle cedeu a barandilla e que marchou abaixo. Foi o que me contaron, non sei máis. De feito, era mirar se vexe a familia e preguntarle. A muller caeu desde varios metros de altura aterrazado o primeiro andar, onde aínda se poden ver a varanda e o tendal que tamén caeron. Sí, é un edificio novo, pero dice que lle cedeu a barandilla, non sei se foi por lado da lá e que marchou abaixo. Non sei, é que claro, cando eu se vi marchaban con ela. Unha ambulancia trasladou a muller con feridas de gravidade a un centro hospitalario onde permanece ingresada. Os fortes refachos de vento que se registraron a tarde pasada en Ourense deixaron varias incidencias, entre elas unha persoa ferida por a caída dunha árbore. Os bombeiros tiveron que intervir tamén na avenida de Pontevedra, onde o vento arrincou parte desta lona que cobre o edificio en obras de Abanca. Finalmente, a lona foi retirada ante o risco de desprendemento. Foi unha sorpresa ata o punto de que os donos non sabían que a vaca estaba preñada, pero sí, estaba, e pariu 2 xatos coa axuda do home.
Ele e a muller fóronse deitar e a mañá seguinte, cando foi a corta a ver como ia todo, atopouse con 3. Un parto múltiple que os ten abraiados a eles e o resto de veciños dunha aldea de Monfero. De seguida, aquí, no Galicia Noticias. Xa apagados os incendios forestais que se declararon nas últimas horas en Galicia, chega a hora de facer o balance destes primeiros incendios forestais do ano 2026. No de Ponte Areas, que tamén afectou os concellos de Pazos de Borbén e o de Mos, arderon unhas 750 hectáreas. Chegouse a activar a situación 2 como medida de precaución ante a proximidade das lapas ás vivendas. O incendio de Carballo afectou finalmente a preto de 190. Dende Medio Rural, lembran que está dispoñible o número de teléfono 085 para chamar en caso de detectar un incendio no monte. Os danos causados polo xabaril están a motivar as queixas da veciñanza do barrio lugués das Regas. Os afectados afirman que unha manda de porcos bravos causa estragos nas súas terras, deixándose en pasto o gando. Ata 5 exemplares de xabaril contaron os veciños das Regas na manda que pasea cada noite á beira das casas neste barrio de Lugo. Segundo aseguran, os porcos bravos están a deixarse en pasto o seu gando ou fozaren nas terras. Mal instalación de peches para evitar que entren nos prados, polo momento non serviu de nada. Desfán todo. E as alambradas, e se hai cultivos, desfán os cultivos. Tenemos preocupación entre os vecinos porque llegamos aquí de noche a casa y muchas veces no nos atrevemos a entrar, por si se cuelan también ellos para adentro. Y ahí abajo los prados de los vecinos los levantan todos. Os afectados sinalan que os xabarís crían nas silvas da contorna, polo que reclaman que se limpie a maleza. Doutra banda, lembran que nas últimas semanas se registraron nos arredores múltiples accidentes en que se viron implicados os porcos bravos. E na carretera de Santiago, a semana pasada, parece que había 3 mortos aí. Eu non sei como quedarían os coches, pero os jabalíes quedaron aí. Crían donde hay aquí mucho monte sin limpiar, sin limpiar. Yo creo que tienen unas manadas que crían ahí abajo. Y no los sacamos de aquí. Están aquí cada 2 por 3. Ya procuramos no venir de noche para casa, porque tenemos la preocupación esa de que si nos cuelan cuando abrimos las puertas y tal, y tenemos que asustarlos con las luces, con unos bocinazos y tal, pues y se van. Pero siguen viniendo todas las noches. A escasos metros pasa tamén o Camiño de Santiago e ademais hai varios xinasios, polo que sinalan que algúns usuarios incluso saen correr con paus disuasorios. Todo ante a proliferación dun xabarís que recentemente mesmo foron vistos de paseo pola zona de Viños de Lugo. En Vigo detectaron un caso de gripe aviaria nunha gaivota patia amarela. O animal foi trasladado ao Centro de Recuperación de Fauna Silvestre para realizarlles as análises pertinentes. Neste 2026 van 7 casos confirmados de aves silvestres en Galicia. Polo de agora non se rexistrou ningún en exemplares de curral. Imolles contar agora ese feito tan pouco común que encheu de asombro e entusiasmo unha parroquia do concello coruñés de Monfero. Alí unha vaca pariu 3 cuxos e tanto ela como os seus trixemelgos gozan de boa saúde, Reyes. Sí, e como ven, todos están en perfecto estado. Aquí está Morena, que é a grande protagonista desta historia, coas súas 3 crías, Moreno, Marelo e Pastora. Naceron hai 6 días e cada un deles pesou alrededor de 15 kilos. Agora, este episodio ben curioso quedará aquí en Monfero como unha anécdota reflectindo as sorpresas que a naturaleza aínda nos ten guardadas. Son Pastora, Moreno e Marelo, os trixemelgos que agora loitan por saíren adiante. Co chupan eles na boca. Xa intentamos co biberón, a ver se despois poñese aí é que mamar o que quixera, pero de momento non quere. Pero eu penso que cando teña máis fama que ha de poñer. Morena, súa nai, puxose de parto o Xoves Santo contra as 7 da tarde, canda ela estaba Juan, que os seus case 91 anos, ali estaba para axudala. Non daba salido, e collei unha corda, tirei polos pés e saleu. E pensei, bueno, moi grande non é. Pero calei a boca. Pero cando mirei para atrás para a vaca, xa a vaca tiña unha pata tamén de fora. Quitei as 2, amañei todo por aí, botei-nas para dentro. Eu vim ali e fui axudar. Iba a axudar. E cando vim que xa tira por unha, e xa estaba ca segunda. Non lle fago falta. Non lle fazer falta, deime volta.
Marcharon para a casa e o día seguinte Juan volveu á corte para ver como estaban os cuxos e cal foi a súa sorpresa ao descubrir que había un máis. Eu quedei-me mirando, vaca, se houbera outra vaca para parir, sempre estaba a culpa, pero como non había. E veu arriba, dixenlle ao Juan, e os dous puchiños viven. Dixo, non viven dous puchiños que viven tres. E vostede que pensou? Hombre, que pensei, Jesús. Pero como estará a vaca, como estará todo. Levanteime correndo e vin ver e xa vin que era todo normal. Eu non sabía nin que estaba a vaca siquiera preñada. Ai non? Logo, se eu as vacas pouco caso lles fago. Juan e Angélica non contaban con este acontecemento porque o veterinario dixéralles que co touro que teñen non ían ter máis crías porque o ano pasado picáralle un becho. E agora veo estas tres crías, chamei ao veterinario. Dixo, mira, ti dixéchenos co boi que nunca máis crías iba a ter, verdade? Dixo, sí, pois adivinhache ben que se acerta a trabar dous bichos, teñen 6. Así, reuse cantidad, reuse moito, porque claro, se acertan a trabar dous bichos, ten 6. O caso é que agora estes trixemelgos convertéronse en todo un espectáculo entre a veciñanza de Queixeiro. Nosotros non vamos buscar a nadie á casa, o que queira ver que o vexe, o que non. Un episodio ben curioso que xa queda como unha fermosa anécdota en Monfero. Imos falarlles agora dun atentado contra o patrimonio no concello coruñés de Rianxo. Apareceu vandalizado o petróglifo da Foxa Bella, en Leiro. É un delito penado con multas que poden superar os 150.000 euros, pero o caso será dar cos responsables de raspar o xacemento cunha pedra. Pode haber 4.000 anos que nesta laxe alguén gravou motivos xeométricos, círculos, cruces ou puñais. E hai uns días que outro decidiu profanar este legado e rascou cunha pedra o petróglifo da Foxa Bella en Rianxo. Un veciño da zona descubriu os danos e alertou a comunidade de Montes. Topouse co daño que había feito aquí, non? Bueno, as inscripcións que había aí, rascado con unha pedra, todo o que lle faz na pedra, xa a simple erosión daña o petróglifo, e se ti lle axudas con pedras ou co que sea, rascando, pois, claro, o problema cos daños son irreparables, o sea, que se faz un daño, queda feito. Choveu, a pedra está mollada e é difícil apreciar os danos a simple vista, pero aí están, como a que creen que foi a arma do crime. De momento non teñen pistas que conduzan aos responsables, o que si intúen é que non eran da contorna. Na parroquia que estamos e no concello que estamos hai un compromiso e unha posta en valor dos elementos arqueolóxicos, e os comuneiros e as familias son moi conscientes do valor desto. Por tanto, en ese sentido, nos entendemos que este é un feito illado, procede de algunha forma de ignorancia. Porque a comunidade de Montes traballa en protexer e poñer en valor este patrimonio. Hai menos dun mes xuntaron aquí 25 voluntarios para sustituir os eucaliptos por frondosas na contorna do petróglifo. Puxéronse carballos e, bueno, procúrase manter un pouco limpo o sitio, que non teña moita maleza por culpa dos incendios e todo eso, que, bueno, afectanlle bastante, non, a este patrimonio, a pedra, sobre todo, non? O que pasa que despois, bueno, pasan estas cousas que che sacan un pouco a moral, non, de todo o traballo. A ver, as ameazas foron constantes durante moito tempo. O que é increíble que ora por fin que se limpa e se prepara e se inicia unha transformación desto, pois nos encontremos co efecto contrario do que buscamos. Fará falta que a administración, xa digo, poda desenvolver accións de, bueno, pois de letreiros, de advertencias, de medidas de seguridade. O Concello de Rianxo notificou os danos á Dirección Xeral de Patrimonio, que vai presentar denuncia na policía e abrir investigación sobre o caso. Danar ao patrimonio histórico é un delito que pode chegar a castigarse con multas de case 300.000 euros e mesmo con meses de prisión. Coa chegada da primavera son moitos os moteiros que empezan a planificar xa as primeiras rutas do ano. Algúns deles chegan incluso a percorrer toda Europa en máis de 20 días. O que é certo é que cada vez son máis nas estradas galegas. Chega o bo tempo e con el son moitos os moteiros que se animan a percorrer as estradas galegas e disfrutar das curvas, algo casi terapéutico para eles. Para mí es la forma de desconectar y de todos mis amigos con los que salimos yo creo que también. Salir con cabeza siempre y disfrutar, a tomar una sin alcohol en ruta y conocer Galicia.
Moitos deles xúntanse para crear motoclubs e facer rutas que en algunhas ocasións poden chegar aos 20 días. Teñen tamén un punto de encontro para arranxaren entre todas as motos. Pois poder facer certas cousas aquí na casa, pois xale evidentemente máis económico e é un servicio pois tamén que lle damos aos amigos e da mesma maneira pois é unha maneira de facer piña, de facer que somos un moteiros, calquera que nos necesite sabe que estamos aquí e vai a poder vir e vamos a botarlle unha man. Unha axuda que non ven nada mal porque os custos poden ser elevados. Cada revisión que lle fago uns 200 ou por aí euros, rodas 100 cada unha, 100 e algo, pero é caro, sobre todo se lle faz kilómetros, eu non paro quieto, estou todo día nela, entón gasto quizáis máis do que gastaría unha persoa normal. Unha afición a das motos que adoita empezar de ben novo. Empecé con 16 años, ya tuve una primera moto prestada. Algúns incluso máis novos aínda. Eu teño 9 anos. Pois empecé o ano pasado no xogado coas motos, gustoume. Ademais, na comunidade moteira podemos atopar máquinas algo estranas, todos son benvidos. Non é común, es canadiense, como dije antes, y cogerle una pasta. Esto nuevo son 31.100 euros. O certo é que teña 2 ou 3 rodas, todas as motos son benvidas para aproveitar o bo tempo nas estradas galegas. Case 17.000 peregrinos chegaron a Santiago esta Semana Santa, un 8% menos que no 2025, pese ao bo tempo. Nos albergues creen que a explicación está en que as vacacións caeron moi cedo este ano e destacan o aumento de camiñantes durante os meses de inverno. Os peregrinos chegaron por milleiros a Santiago esta Semana Santa. Así e todo, foron un 8% menos ca o ano pasado. Por debido a que a Semana Santa veu moi temprana. Entonces viñeron solamente o que é os peregrinos nacionales, os internacionales, os que veñen de camiño de largo recorrido, que veñen desde San Llán, están agora vindo, ainda por Burgos e por aí. Non sei se é por que se cadrou moi cedo esta Semana Santa ou porque tamén os precios últimamente están subindo moito e non sei se a xente xa lle gusta facer tanto camiño como antes. Este período non era mucha xente, está poca. O que non cambiou foi o perfil de camiñante de Semana Santa, familias españolas que fan un camiño curto dende Sarria ou Tui, peregrinos os que este ano sí acompañou o bo tempo. Eu dende que abrín choveu todos os anos, este é o primeiro ano que fixo bo tempo, así que na miña experiencia persoal tive máis fluxo, sí que é verdade que se vía menos xente pola rúa. Si normalmente empezan en Sarria, si son sobre 5 días, 7, pero bueno, tampouco hubo moita xente. Jueves, por exemplo, que foi o día así máis fuerte, os demais días foi liviano. O que si medrou foi a cifra de peregrinos de inverno. No primeiro trimestre do ano chegaron a Compostela 24.000, 3.000 máis que en 2025. A maioría son estranxeiros que buscan tranquilidade. Que peregrino que ven de lexos non está buscando un día determinado, nin o sol de verano, está buscando o que é o espírito do camiño. Entonces, pues por eso suelen vir en esas fechas. Prefiero hacer el camino sin gente. Bueno, que te encuentras 4 personitas y ya está. Porque no hay tanta gente y, al menos en mí en particular, quiero caminar solo y no tener tanta compañía. Unha ruta que se desestacionaliza e se diversifica. O camiño que máis medra últimamente é o portugués. Coñezo que ten negocios en Padrón, por exemplo, si que din que cada vez hai máis, e de feito están abrindo cada vez máis albergues e demais no camiño portugués. Malia que a Semana Santa non seguiu o patrón, o fenómeno do camiño semella imparable, cun récord histórico o pasado ano de máis de 500.000 de peregrinos. Facer exercicio físico é un dos propósitos máis frecuentes cada inicio de ano. Hoxe, quen se apunta ao ximnasio fai porque lle reporta beneficios na saúde. Non se busca tanto a perda de peso como o benestar, dai que na maior parte dos centros especializados non aprecien a medida que aumenta o ano perda de clientela. Ahora ya es un hábito, ahora ya día que no vengo, día que me siento mal por no venir, pero porque me lo pide tanto mentalmente como físicamente. Siéntome ben facendo deporte. Mellorar a calidade de vida a través do exercicio físico leva cada vez a máis persoas a apuntarse ao gimnasio. A xente se valora o entrenamiento de forma saludable, de forma traballo físico, baixar niveles de colesterol, de azúcar, ter mellor salud. Entonces non é o que pasaba fai uns anos que solamente se preocupaban do aspecto físico.
A Organización Mundial da Saúde para os adultos recomenda facer un mínimo de 2 horas e media de exercicio moderado á semana. Se practicas o fitness, ganas forza, ganas resistencia, e o corpo veise moito mellor, ganas masa muscular. Eu veño cada día de semana, os lunes, martes, mércoles, xoves e vernes, e despois o fin de semana practico outro tipo de deporte, o aire libre. Segundo o Colexio Oficial de Licenciados en Educación Física, practicar actividade con regularidade pode previr cardiopatías e diabetes, ademais de reducir os síntomas de depresión e ansiedade. Beneficios físicos, mellora, pero tamén beneficios a nivel mental, porque se eu teño igual moito dolor ou non poido facer unha vida normal e de repente melloro, seña, coa constancia, entonces voume sentir moito mellor. Físicamente, e tamén vou a notar un aumento da enerxía, me vou sentir máis áxil. O objetivo é basicamente o estado de forma e manter unha boa calidade de vida, que é o que che aporta o deporte basicamente. Está comprobado que quen fai deporte habitualmente pois non é que vai a durar máis anos, pero sí vai ter unha mellor calidade de vida na parte final da súa vida. Facer exercicio é un hábito saudable que va máis aló de conseguir un corpo perfecto. Encher un parte de accidentes de tráfico é para algúns moi doado e xa se pode facer dende o móvil, pero os responsables de autoescolas e seguros dannos tamén algúns consellos. Non asinar nunca se non estamos de acordo. Cubrir o oco en que poñemos as casas que hai baleiras e facer sempre fotos. En casos graves, chamar sempre a policía ou cando son varios os vehículos implicados. Os que peor o pasan facendo parte son os condutores noveis. Din que se tería que ensinar nas autoescolas. Porque nadie nos enseña cómo hacerlo. Non é fácil encher os ocos, que o que máis medo te dá? No sé, cuando tienes que hacer el dibujo de la gráfica de cómo ha pasado todo directamente y posicionar absolutamente todo lo que pasó. Y nadie te enseña tampoco que supuestamente no puedes moverte, no te lo explican en la autoescuela, cuando pasa el accidente. Sí, para mí é sinxelo, non lle topo problema ningún. E se outro non está de acordo contigo, non nos poñedes de acordo? Bueno, entón aí é mellor chamar a policía, e que resolvan eles. Os máis veteranos recomendan ler ben as condicións dos seguros e non coller o máis barato e, se se pode, un a todo risco. Nunca tuve ningún problema coa compañía de seguros, eu particularmente porque me lín as condicións antes de facer o seguro. E pareceme que non tes sinistros, que conduces ben. Sí, pero en general creo que a xente debería lerse a condición general de calquera seguro antes de facer un seguro, non ir ao máis barato e outras cousas. Para os expertos hai dúas cousas esenciais: non asinar nunca o parte cando non estamos de acordo e cubrir sempre a casilla que pon os ocos baleiros que deixamos para que ninguén os encha por nós. O nome do conductor, o nome do asegurado e do tomador, o número da póliza, a placa de matrícula. Ese parte pódese facer se estamos de acordo de quen é o responsable e quen non é o responsable do accidente, ou se non estamos de acordo. Se estamos de acordo temos que asinalo abaixo de todo, e se non, pois quedaría sin firmar. Ao final de todo nos indica que marquemos o número de casillas que se marcaron. É tamén importante completalo por se a outra parte pois mete algunha casilla máis. Desde hai algún tempo o trámite tamén se pode facer desde o móvil. Nesta aplicación é cómodo e legal, se non temos partes en papel, pero os expertos non o recomendan. Estas aplicacións a veces, o cubrilas, pode haber algunha dúbida máis, pero é completamente legal. Nos recomendamos o método de sempre. Jorge Rapado recoméndanos tamén facer fotografías do sinistro e chamar a policía en caso de accidente grave de varios vehículos ou de non estar de acordo co outro implicado. Pois nunha época onde as novas tecnoloxías dominan o noso día a día, son moitos os que queren que as tradicións sigan vivas. Un exemplo son os cursos de cestería de cortiza de Bimbio que se imparten en moitos concellos da nosa comunidade co obxectivo de que esta arte pase ás novas xeracións. Nunha época onde a xente tende a comprar todo feito, quedan aínda moitas persoas que siguen facendo cousas coas súas propias mans. Un exemplo son as cestas feitas con Bimbio, unha materia prima fácil de obter na nosa comunidade. É un material increíblemente flexible,
se pode conservar en seco, o sea, o podes traballar ahora recién pelado en verde, pero logo podemos conservar e cando, imagínate, o próximo inverno quero facer algo con el, o podo volver a meter na auga, e podo volver a que este flexible e podo traballar con el. Para aprender a traballar co Bimbio existen moitas propostas na nosa comunidade. Son moitos os profesionais que organizan talleres para que a tradición siga viva. Me parece un arte bastante bonito y quería aprender, quería ver cómo lo explica y participar del taller. Encántame, estou encantada con este material que é precioso, está vivo e estamos obtendo material para cestear, fenomenal. E aínda que poda parecer o contrario, cada vez son máis numerosas as iniciativas para que este tipo de oficios e materias primas formen parte das nosas vidas. Danlle a volta a unha situación de desaparición para revivir unhas artes olvidadas pola poboación xeral nunha época onde as novas tecnoloxías dominan o noso día a día. Estamos sempre cas pantallas, o tema digital, eu creo que poder traballar cas maus, ter o placer, non? De poder incluso obter o teu propio material, non ter que ir a comprarlo, o sea, podértelo ti e poder traballar con el, eu creo que eso enche pois a alma, non? Outro punto positivo deste tipo de iniciativas reside na vida que lle dá aos povos. O nacemento de asociacións que traen este tipo de talleres atrae a moita xente a visitalos. A verdade que é un gusto ver que efectivamente hai interese por parte da sociedade en actividades relacionadas coa, eu diría xa coa nosa cultura, non? Co saber ancestral, ten moi boa acollida. Recuperación de tradicións e decoración feita a man para as nosas casas. Todos son ventaxas nestes cursos de cestería feitas con cortizo de Bimbio. Ata aquí o noso tempo por hoxe, quedan xa cos compañeiros do Telexornal. Moitas grazas, como sempre, pola súa atención e que pasen unha moi feliz tarde.